claro un apuntamento tamén moi importante. Cando nós empezamos a practicar algo diferente, neste caso imos facer cousas diferentes á hora de relacionarnos con persoas en determinadas situacións, non podemos esperar que nos sintamos superflés. Realmente o esperable é que vai a sentirme pois nerviosa, con un pico de ansiedade extra, certo medo realmente, non? Pero vaya, que non é nada diferente ao que xa teño e sin moverme das miñas condutas habituais, esas que realmente quero cambiar. Entón, aquí do que se trata é ter claro que ese chisco de malestar que me dá facer algo diferente, bueno, é o que me vai permitir que pouco a pouco vaya ganando ou gañando en seguridade persoal. Ver que realmente non pasa nada, que cambie a miña conduta e o que pode pasar seguramente é que me poda sentir incluso mellor cando o reflexiono un pouco. Entón, animarvos a que, a pesar dese malestar, saber que é algo normal e que é como un escalonciño que se nos pon de diante, pero que si o superamos vamos a poder seguir para arriba subindo a escaleira tan alta como que iramos, vale? Así que ánimo e a practicar.